encantada de firmar convenios coa cidade de Pontevedra, porque esta cidade é unha cidade que tira moito do conxunto, ademais do norte da provincia. É dicir, que Pontevedra teña boas infraestructuras deportivas, de comunicación, que teña un bo tratamento do entorno e, polo tanto, unha aposta polo medio ambiente, fai que todo o resto da provincia gañe tamén. Isto naceu hai anos. Naceu hai anos cando nos plantexamos seriamente permeabilizar e integrar Monte Porreiro, un barrio que cada vez ten máis xente, que está consolidado. Estudáronse moitas alternativas en todo este proceso, pero moitísimas, podo asegurar. E ao final, pois, é unha obra moi decantada. Encantada, sinxela, sin grandes afectacións ao territorio e que vai a resolver problemas. Este é un chanzo máis dentro dos compromisos que a Diputación de Pontevedra ten neste mandato, tendo en conta sempre cales son as prioridades que o Concello marca dentro destas infraestructuras ou obras de tipo medioambiental ou de tipo deportivo ou de outro tipo, para mellorar a calidade de vida e os servicios que o Concello de Pontevedra lle dá aos seus cidadáns, non? Neste sentido, o Concello marca as prioridades e a Diputación, obviamente, pois aporta as cantidades necesarias para que sean executadas.